Bueno, a seguinte presentación correrá a cargo de Miguel Cortero Soto, do Laboratorio do Territorio da Universidade de Santiago de Compostela. Ben, bons días. Antes de que se me acabe a presentación, quería ensinarvos o hábitat donde realmente existen as camaroneiras. Se o vedes, este é o manglar, debaixo está a auga, debaixo da auga están as raíces donde realmente viven os camaróns en estado natural e onde se crían. Entón, agora vamos ver onde ocurre isto. Ocurre en moitas zonas tropicais. A persoas que sodes de Brasil o coñeceredes porque tamén iso sodes unha potencia en canto a superficie. O traballo discurre no Golfo de Fonseca, que é un dos humedais máis importantes do mundo. En estas zonas de aquí, que non se aprecia moi ben na transparencia, existen ramificacións, esteiros deste tipo, con vegetación deste tipo, que son os manglares. Xurce un conflito porque esa vegetación, ese hábitat se está transformando en estas urbanizacións, entre comillas, que son as camaroneiras. Esa transformación ocurre porque se está sobreexplotando un cultivo que de forma natural se produce en ese hábitat. A súa intensificación leva a facer grandes piscinas que deixan a zona costeira desprotexida frente a huracanos, por exemplo. Estes son imágenes do MIT. Nunha zona de manglar hai problemas, pero non tantos como nunha zona de camaroneira onde se acumula ata 1 metro de terra, de lodo. O estudio discurre entre unha ONG local, Codefagol, unha ONG española, Enxeñería Sen Fronteiras, que a través deste proxecto contratan ao Laboratorio do Territorio para que faga un estudio sobre este cambio de hábitat. O planteamento deste estudio non é un estudio que vai a descubrir novas cousas desde o punto de vista científico, porque a ONG local xa tiña bastante formación. Os seus técnicos, estos son cartografía que tiña a ONG local, donde manexaban datos como imaxes de satélite, programas como ERDAS, etc. O que se busca é un estudio máis homoxéneo e reproducible no tempo para zonas onde non existan esos recursos ou ONGs que non teñen esos recursos. Os materiais e métodos son moi sinxelos, os que aparecen aí, principalmente imágenes Landsat, un decreto de limitación de áreas protegidas das zonas onde esas camaroneiras estaban incluso atacando zonas que estaban legalmente protegidas. Estas son a zona que se estudou e as fotos que se descargaron de cada ano. Existe unha de zona húmeda e zona seca porque, como estades vendo nas fotos, hai moitísima variación en canto a superficie está coberta polas augas na época húmeda ou non. Aquí sería xa os primeiros materiales montados. Por debaixo está a imaxe Landsat, tamaño de píxel 30 metros, e esta é a delimitación das zonas protegidas legalmente polo goberno de Honduras en esa zona. Ademais desta cartografía, fixose un traballo en campo, un levantamento, onde se buscaron os 4 hábitats ou as 4 coberturas vegetais, mellor dito, principais dese territorio, e se fixeron puntos de control de muestreo con técnicos na zona, donde identificaban, mediante puntos GPS, cada un destes hábitats para despois comprobar na imaxe de satélite que se correspondía. Os primeiros resultados, polo que estou vendo, que non modifica un pouco as cores, se pode apreciar que existe unha boa correlación entre a identificación de viso e a identificación automática, que era o que se perseguía neste caso, unha identificación automática que permitira aos técnicos non ser eles arbitrarios nunha delimitación, sino que o fixera o programa automáticamente. E aquí serían os resultados comparando a situación no ano 98 coa situación no ano 2011. Vedes que tanto en época seca, que eran estes casos, como na época húmeda, que vai aparecer despois na seguinte transparencia, hai un gran crecemento da lenda que corresponde con camaroneiras. Parece que non vamos moi sincronizadas. Ben, proseguindo con resultados, esta sería, por exemplo, unha zona de camaroneira, e vemos como subiu a superficie ao longo dos anos, separando zona área protegida
de área global desa parte do Golfo. Na seguinte transparencia vai aparecer como sufriron os manglares. Según se avanza nos anos, sobre todo nos primeiros anos, que foi cando houve a maior expansión de camaroneiras, baixou moito a superficie de manglar. Aquí no 2007 apreciades un descenso porque hai un ano que non hai dato na zona, na época húmeda. Aquí comparamos manglar, camaroneras e playón. Playón son esas playas secas que vedes que se quedan secas porque existe unha gran densidade, unha gran concentración salina e non deixa crecer vegetación ni na época seca ni na época húmeda. Conclusións do estudio. Se comproban pois, o que xa se sabía por outras imaxes, simplemente que agora existe unha comprobación, un método automático que é accesible ao resto de legués. Tamén é interesante que se detectou que a transformación de manglar non é directa a camaroneiras, senón que as camaroneiras primeiro atacan os pastizais ou os playóns e despois é cando eses que se transformaron de manglar a pastizal pasan despois a ser camaroneiras. Existiron algunhas dificultades que cito aí por ver algunhas. Por exemplo, as ONGs necesitan unha única cobertura anual, non queren distinguir entre época húmeda e época seca. O estudio temos previsto continualo con novas propostas de proxectos conxuntos, tamén con unha extensión da zona piloto a toda a zona de Golfo do Fonseca e con emplear unha maior resolución temporal, ou seja, moitas máis imaxes, unha imaxe cada mes ou cada 2 meses. Moitas gracias.